Novas obras de mellora en Lousame, o municipio está a desenvolver diferentes traballos como a rehabilitación de Lesende ou a mellora do Castro. O Concello de Lousame segue a desenvolver actuacións para seguir impulsando o municipio. Un dos traballos que xa se finalizou foi a mellora do entorno da igrexa de San Xoán de Lousame. Que é unha praza que se irá incrementando ata coller a zona do cruceiro, pero que, o que se fixo quedou ben en adoquín e tamén en formigón. Puxemos marquesiña nova, adaptado ao lugar, uns banquiños, tamén acondicionar a zona de residuos sólidos urbanos. Forrouse de madeira, ir facendo unha praza como ten que ser. Tamén se traballa en Lesende, no seu interior, para completar os traballos que se iniciaron co arranxo do lavadoiro. Que estaba deteriorada a cuberta e sostén porque se oxida o ferro e produce un deterioro que hai que correxir. E a praza é formigón, tamén a praza de Lesende. O mesmo se fixo, non o mesmo, pero estáse a facer o do lavadoiro en Meixón Frío, que esa todavía non rematou porque houve un problema de suministro. A Axencia Galega de Desenvolvemento Rural está a traballar no Castro, onde xa pavimentou as vías interiores. Que estaban moi deterioradas. E, agora temos pendientes dunha resolución que estará a chegar, donde virán outras obras que solicitamos, pero vamos a esperar a que chegue a resolución para non adiantarnos o que veña nesa resolución. Tamén se está a desenvolver a actuación de mellora dende o cruce de Aldarís cara ao de Castiñeiros polo deterioro da pavimentación. Outro punto no que se está a traballar é na piscina municipal. Se falou ca empresa que para dar como un barniz a todo o que é a praia para que esas boliñas que ten non se desprendan, porque na piscina se van nos pés, van ao fondo e logo dan moito traballo a quen limpe, e se van a empezar os preparativos de limpeza para que este a punto para o día 1 de xullo abrir as súas portas. Pero o tempo pasa voando e hai que xa estar organizando as cousas para leválas a cabo. E sinala que hai que facer unha limpeza profunda de toda a zona, ademais de atender o seu mantemento o igual que no pabillón. Sempre se irán facendo falta as paredes externas, que pedimos unha parte, a ver se chega a estamos pendentes desas resolucións, porque son moitísimos metros cuadrados, todo polideportivo, moi grande, entón vamos a acometer, ou solicitamos financiación para acometer a fachada sur-suroeste, a parte que máis peta a choiva e tamén a que presentaba unhas grietas que hai que corrixir, pero iremos facendo todas ano tras ano. Recorda que a Xunta de Deputación, a través do POS, tamén traballan no municipio en diferentes obras de mellora en Lousame.